Boa tarde. É un placer para min participar neste acto de entrega de premios. Grazas ao Ateneo por convidarme. E vou poñer a música a este acto. Non sabía moi ben que pezas escoller do amplísimo repertorio. Vou facer cousas moi recentes, se vos parece. Vou comezar cunha peza que fixen para un documental que dirixín. É unha peza que a banda sonora chamase Acordamos, e di así. Alumean as candeas no mar e na terra, entoamos en cadeas o cantar que nos alenta. Por aquelas que loitaron e que non tiveron medo, polas que non se arredaron, rexeitamos os segredos. Xa o dicía Castelao, xa o dicía aquel valente, que non enterran cadáveres, o que enterran é semente. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Agora imos acender toda a luz e as candeas, non deixemos que esmoreza este lume que alumea. Se soubera que voando había rachar cadeas, pasaba a vida cantando que así medran as ideas. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Bueno, benvidas, xa vos deu antes Uxía a benvida, pero non quero deixar de volver a repetila. Moitísimas grazas por estar aquí. Este é o último acto deste curso. Se quitamos unha excursión que temos aí prevista, da Fernanda por aí, con ela, para este sábado, pero rematamos curso, como se fóramos alumnos e alumnas. Sempre se está de alumno e alumna nesta vida, sempre se está aprendendo. E despois volveremos con ánimo redoblado seguramente en setembro. Darlle as gracias, como sempre, a Emao por prestarnos este lugar de privilexio con tantísima historia detrás, e tamén as persoas patrocinadoras que sempre nos dou diñeiro para os premios, para que esta entrega de premios se poida facer con algo. Xa sabemos que antes se decía pasas máis fame cun mestre de escola, ahora se vai a decir pasas máis fame cun escritor que se dedique só a escribir, pero bueno, vai habendo premios e vai habendo xente que pode vivir da escrita. Gracias entonces a Vieirasa e a Terras Gauda, que sempre nos dan, e este ano ademais temos un novo patrocinador que nos deu aí unhas botellas super ricas de un licor que eu descoñecía, pero que está moi ben, e que se chama, porque como é novo non me acordo, Pazo de Valdomiño. Dixeno ben, Elena? Sí, moi ben. Bueno, pois este acto que facemos en colaboración coa Fundación Xoán Piñeiro, que despois vos falará unhas palabriñas Elena, xa é para nós un acto bastante consolidado nesta cuarta edición. O facemos con moitísimo gusto, preparamos con moito mimo. A verdade
Ano pasado salimos de maravilla, este ano esperemos que non sea menos, que máis ou menos sea, polo menos igual que o ano pasado. Foi un soño ter a Uxía, para mí foi un soño, Uxía, de verdad. Sabes de sempre que eras a cantante preferida de miña nai, e eu eso, para mí é un, bueno, é un plus. E sempre que te oigo cantar, pois me acordo dela. E é maravilloso. Entón, simplemente decirvos que estamos encantados, que queremos que sea un acto breve e dinámico, por eso non vou a falar xa nada máis. Simplemente decir que estamos encantados, que o gallá o ano que ven o podemos volver a facer e con este éxito. Sin máis, Elena, pola parte da Fundación, se queres decir algunhas palabras. Boas tardes a todas e a todos. Para min é un placer estar aquí nesta nova edición dos Premios de Xeria, sobre todo en representación da Fundación Xoán Piñeiro, a que me unen uns lazos especiais. Formar parte dun xurado sempre te conleva unha serie de responsabilidades, porque hai que escoller a un único ou única gañadora, e é un problema. Entón, sobre todo este ano, que o tema escollido a mí parecíame bastante complexo. Entón, por unha parte, porque o adxetivo o posesivo de noso, pois non é alá moi frecuente, de uso moi frecuente, incluso pode haber alguén que descoñeza o seu significado, porque é máis frecuente, máis común usar de seu. De feito, pois podese ver perfectamente en moitísimos poemas de Rosalía de Castro ou nos eslogans das Irmandades da Fala, cando decían: o galego que non fala a lingua da súa terra non sabe o que ten de seu, nin é merecente dela. Por outra parte, porque tamén había que unir, había que conxugar dúas palabras, Vigo e aldea, o que parece un oxímoron. É dicir, como se pode encaixar estes dous termos aparentemente contrapostos? Entón, por iso estaba intrigada a ver como solucionaban os concursantes esta ecuación. E a verdade é que quedei gratamente sorprendida, porque non caíron na simple explicación estereotipada ou con elementos manidos sobre o que é a aldea, esa aldea perdida, esa aldea abandonada, ese recuncho da infancia, ou, digamos, que non lle deron unha visión nostálxica ou lacrimóxena. Iso agradecese porque, bueno, había relatos en que sí se ve un pouco que é a aldea, pero que Vigo está constituído por miles de aldeas, por moitas aldeas de xente que veu de aldeas diferentes. Entón, non é que haxa unha única visión. E despois porque moitos recuaron no tempo, non quedaron na actualidade ou un pouco nos anos en que se produciu o trasvase da aldea a Vigo, senón que buscaron noutras épocas, se foron á Idade Media, a cando Vicus realmente podía ser unha aldea, se aceptamos a teoría de que o topónimo ven do latín e non do vikingo, non? Bueno, pois eu a verdade que agradezo moito, porque gustei moito de moitos dos relatos, digamos que agradezo tamén que me permitisen ollar esa idea de aldea Vigo desde perspectivas diferentes, con visións moi diferentes, en algúns relatos incluso que se pudese percibir esa fisonomía rural que aínda se mantén en Vigo, que está escondida debaixo dos edificios e debaixo desas grandes urbanizacións, na que de repente agroma un anaco dese terreo agrícola que foi sepultado por unha urbanización crecente. A partir de aí, bueno, a min gustoume de verdade decidirme cal sería o relato máis interesante. Creo que hai varios que merecerían o primeiro premio, pero había que escoller un apenas, non? Un e o segundo, non? Entón, bueno, parabéns a todos os que participaron. Creo que coa súa creación literaria están aportando sangue novo, seiva nutricia, o que é a vida cultural viguesa. Están axudando a conformar esa paisaxe cultural urbana que se corresponde a unha cidade que ten unha personalidade e un estilo propios, na que, lamentablemente, escolleron ou están a escoller para estar no mundo unha lingua que non é de nós. Bueno, parabéns a todos os concursantes.
próximas edicións que continúe pois a mesma calidade. Pois vou cantar agora unha música que fixen sobre un poema de Luisa Villalta. Quería reivindicar a figura de Luisa, que xa durante todo este ano foi máis que estudada e cantada. O que pasa que sucede que despois das letras galegas parece que xa non acontece nada máis. E unha mágoa, porque unha poeta inconmensurable, aínda creo que debemos seguir descubrindoa, cantándoa. Cantou como ninguén a súa cidade, a cidade alta da Coruña. E vou cantarvos isto que fixen, é moi sinxeliño. Fixen, ao final animeime e fixen moitísimas músicas, incluso unha dedicada a ela. Pero vou facer esta, que é un poema ben coñecido. Esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posível, separados sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar, de voar, de voar. La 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 la. No alto da miña casa alta e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar, e esquece ficar para aquecerme, para aquecerme, para aquecerme. Esa son eu. E se é un luxo ter a Uxía e escoitala, non é menos ter unha presidenta de xurado como Inma López Silva, que temos aquí diante, unha escritora brillante, que vos vai a contar así un pouco como foi este traballo de deliberación, de ditame, e vos vai a ler tamén a acta como prescriptiva do premio. Ben, boa tarde a todas e a todos. Bueno, a min dixeranme, cando me chamaron, non me dixeron de presidenta, o cal, como imaginedes, me gusta especialmente. Dixeronme ser madriña. Eu que son apóstata, nunca en tal cousa me vira. Que gusto ser madriña de algo, porque, claro, nunca ia ser madriña de ninguén, pero ser madriña dun premio literario, que ademais leva o nome de Exeria, que tamén ten contradicións para min, pero Exeria é a primeira viaxeira, non? Esa primeira muller que recolleu, ademais, a idea de viaxe, e a literatura é unha viaxe, non? A literatura é iso que facemos para poder sair, para poder escapar das realidades que cada vez son máis opresoras, para poder amosar alternativas, non? A vida, para poder amosar pois unha posibilidade distinta de sermos de outro xeito, e así, se cadra que nos lean, animar a cambiar o mundo.
Aí sí que me vexo de madriña, non? Aí sí que me vexo pois lendo todos eses textos, non? Pois pensando de algún xeito en lograr que cheguen ao público. Todos deberían chegar ao público, iso sempre é así. Todas esas persoas que había detrás de un simple papel, pois tiñan non só unha historia que contar, tiñan unha experiencia desta cidade para contar. Esta cidade que ademais pois ten esa particularidade, non, que estaba detrás do título que animaba a escritura, unha cidade que ao mesmo tempo unha gran urbe, pero ao mesmo tempo unha aldea, non? Ten todos esos elementos que podemos comprobar nesa lectura. E hai unha das cousas de aldea que ten Vigo e é que a cultura e a actividade cultural, o dinamismo cultural depende da actividade cívica, depende das persoas que a compoñen. Por desgraza non depende das institucións ou por sorte non depende das institucións. Eu creo que unha das cousas fascinantes desta cidade atlántica é que ten unha sociedade civil así de poderosa como para xerar un Ateneo e xerar todo isto, non, que fai o Ateneo, que sustitúe de alguna maneira pois cousas que poderían estar facendo outros de outro xeito. E eu sempre penso que as cousas que saen da iniciativa cidadá, da vontade das persoas, do desexo xenuíno, desinteresado das persoas por promover a cultura, por promover a lingua, por promover as artes, neste caso por promover a literatura, sempre é pois, moito máis efectivo que outras cousas. Por iso esta cidade ten unha cultura puxante e por iso a quen vimos de fora nos atrapa ese dinamismo que non atopamos noutros lugares. Por iso eu quero aquí, ademais de falar ben, por suposto, das persoas que tiveron a ben presentarse ao concurso, creo que é de xustiza falar ben do Ateneo, que logrou erguer este premio, que xa vai pola cuarta edición e que terá moitas máis, evidentemente. O Ateneo que logra facer unha actividade cultural que xa empeza a estar no noso imaginario, como sempre hai algo en Vigo que fai o Ateneo. Sempre hai algún aspecto da nosa vida cultural, musical, poética, histórica, na que vai estar atenta o Ateneo para enchernos de vida, non? Que ao final é o que fai a cultura. Pola miña banda nada máis, vou ler a acta do xurado, que creo que é onde mellor se explica que foi o que limos aí, é onde explicamos por que eleximos os dous textos que decidimos premiar, podo dicilo, non? Podo dicir que son antes de ler a acta, de Fran Fernández Dávila o primeiro premio e Soledad Ribeiro o segundo premio. El non puido chegar a tempo porque, como é xeria, é un viaxeiro, pero el así está aquí e imos escoitar, ademais, imos ter o prazer de escoitar os seus textos. Os demais moitos deles poderían ter levado o premio tamén, moitos deles daban perspectivas desta cidade que eran ben interesantes, pero optamos por estes porque consideramos que eran capaces de aglutinar todo aquilo que léramos ali. Así que, sen máis, procedo a ler a acta. Sendo as 19 horas do día 6 de xuño de 2024, reúnese o xurado do cuarto premio Exeria, formado por Inma López Silva, presidenta, Xulio Abalde García polo Ateneo Atlántico, Elena Pousa Ortega, telemáticamente, pola Fundación Xoán Piñeiro, Lois Alcaide Dans, telemáticamente, gañador da terceira edición do certame Exeria de relato curto, Pablo Nogueira Campo, telemáticamente, finalista da terceira edición do certame Exeria de relato curto, Fernando Fernández González, secretario con voz e sen voto. Unha vez realizadas as pertinentes deliberacións, por maioría, o xurado decide outorgar o primeiro premio do cuarto certame Exeria ao orixinal titulado Derradeiro alento do boi, destacando a capacidade do texto para captar, a través dun estilo limpo, áxil e atractivo, a metáfora do paso do tempo na cidade de Vigo, a vez urbe e aldea, unha idea que se acrecenta no final sorpresivo. No tocante ao Accésit, o orixinal premiado é o titulado Unha aldea de luz, salientando a orixinalidade dun relato que emprega o xénero fantástico para ligar o pasado co futuro nunha mensaxe de tribo que non cae en tópicos. Reclámase a presenza de Ignacio Pérez Méndez, que custodia as plicas. Unha vez abertas en presenza do xurado, resultan gañador do primeiro premio Francisco Javier Fernández Dávila.
Accésit Soledad García Ribeiro. Péchase a sesión sendo as 20 horas. E asina o secretario Fernando Fernández. Moitas grazas. Pues ahora, sin más dilación, hemos dar los premios. Y entonces yo reclamo para aquí que aparezca Soledad García Ribeiro, que fue la ganadora de la CESIT. Felicidades por venir. Y vaya a hacer entrega. Muchas gracias. La foto, ¿vale? ¿Quieres decir algo? Vale. Bueno, teño a voz moi tomada, pero así que agradezo moitísimo que Nila lea hoxe o meu relato. Boas tardes a todas e todos. Non? Sempre digo que somos bosques ao fío das palabras dunha gran esponsa. Esa esponsa medra hoxe aquí, festexando a cuarta edición do certame Seria. Quero agradecer ao Ateneo, a Fundación Xoán Piñeiro e ao xurado, a todos os membros, por confiar na Dragoa Undomel para este primeiro premio. Empezo de novo. É unha honra. A verdade é que está a ser un ano moi entusiasta. Comecei con varios premios literarios, levo publicado os 2 últimos libros nestes últimos 2 meses. Versos e abellas para salvar o planeta, que é un libro para os máis cativos. Estáme a alucinar. O libro de Vigo, un con historia reciclada, está a chegar aos corazóns de todos os vigueses e viguesas. Neste momento, adoptaronse 100 animais nos primeiros 3 meses deste ano, o número que era a cifra de todo o ano pasado. Entonces, bueno, a verdade é que estou moi contenta de que as miñas obras teñan unha bagaxe, non? E a última era a Posiopese. A Posiopese foi unha lexía ao meu pai. Meu pai era un albanil e aficionado ao apicultor. Eu deixei escrito nese libro porque eu escribo mentras morres. Prometo ter máis de ti e as túas cinzas chegarán aquí para sempre con forma de palabra. Contarvos que Unha aldea de luz non é o título original do relato. O título original é Un paseo polo Nadal de Vigo. Así está registrado no registro da propiedade intelectual, non? Porque a miña escrita é de compromiso, un compromiso ambiental. Undomiel é un tributo poético á cidade de Vigo, a cidade ao que ao final eu nacín, pero teño que dicilo, non me sinto. Eu síntome miñorana. Hai moitas razóns disto, e non vou dar razóns neste momento porque non caben. Pero era unha obra na que combino historia, mitoloxía e unha profunda conexión emocional entre a xente e a terra, entrelazando esa fantasía cos cambios históricos e culturais que tivo a cidade. Escribín no relato que ni la sabera que as boas obras tecen luz, non? Que son o faro das cidades, que son o corazón das aldeas. Pois iso, Undomiel é máis que un ser mitolóxico. Undomiel é a gardia do Nadal de antes, do Nadal que gardan os nosos corazóns, do que é o Nadal realmente, non? Aínda que Undomiel non pode falar humano, e Undomiel non pode falar a nosa lingua, eu sí. E quería díselo patente, porque onde mires ti, respirarías pistas do teu lombo queimado, e porque onde mires ti, reverdece na nosa horta, a horta que compartimos. Que sigamos lendo, crecendo, soñando e disfrutando de días como hoxe. Moitas grazas. Agora Nila vai nos ler o relato.
Bueno, co teu permiso, vou a ler o teu relato. A miña voz non é mellor que a túa, é crónica, ademais, así, pero é un relato moi fermoso e hai que poñerlle voz, non? Vais un pouquiño? Vale, moi ben. Chámase Unha aldea de luz, e di así. Un domel é longa e corpulenta, con cristas aguzadas na cabeza e unha cola coa que mantén o equilibrio cando paira, coas ás abertas e quedas sobre a aldea de Vigo onde naceu. Porque un domel naceu dun ovo solitario que a súa nai chocou 7 anos. Foi un xoves de inverno en 1573, o día en que se aprobaba unha ordenanza para regular a pesca da sardiña na ría que os dragóns habitan dende milenios. E un domel aprendeu asiña, pequena como unha tenreira, a voar feliz polo ceo da aldea mariñeira, a mergullarse na auga para emerxer logo chea de sal e sobresaltar as gamelas e as penélopes das redes acampadas no Berbés. E un domel foi facéndose cidade, convertendo a súa pel en tona, en cicatriz, en crónica das pegadas que deixou o tempo na súa xente. Mais ela, aí está, aínda segue, soga alegre e protexe os seus recunchos favoritos. Asombrado ficou Jules Verdines cando un domel se sumou ao espectáculo aéreo no 1911, igual que os pilotos que estreaban a pista peinador no 54, e que finxiron no ver as chiscadelas da dragoa que os saudaban dende estribor para que non lles quitasen a licenza. Puídose albiscala, voando por riba das 56 praias blancas, deixando tras de sí un ronsel para prender as cacharelas de San Xoán, e outras ergueita nas unqueiras a procura da auga doce para apagar os incendios de Beade, Coruso ou Valadares. E a dragoa ten como esas moitas datas especiais, e como todas as dragoas bulideiras acubilla un espírito de lume. Porén, hai unha data no ano, un momento no que a aldea muda para vencer a oscuridade do inverno que comeza. Son días de festa e de ruído, unha época na que Vigo se ilumina e atrai miles de humanos que veñen celebrar o Nadal. E o domel desfruta dos pairos nocturnos sobre a multitude, dos risos dos nenos e a alegría dos adultos, do cheiro das casetas e da música fiada que unhas bocas negras de plástico repiten todo día sen piedade. E soga a cariñar a estrela da punta do cono ao lado do sereo, a mofarse dos nenos e do home gordo vestido de vermello, e sópralle nas orellas aos pais máis medoñentos que se soben a nora. Porque un domel leva máis dun século ocultando un segredo, algo que non lle pode contar a ninguén, primeiro porque non sabe falar humano, e segundo porque poría en perigo o Nadal e a súa lenda fundacional. Todo comenzou o 22 do 12 de 1896. Un domel era unha cría de 322 anos. Pronto sería o seu aniversario e para celebralo almorzara un cardume de souvas a carón das cíes e volvera paseniño a Vigo. A Porta do Sol e as rúas Colón e Policarpo Sanz estaban preparadas para o grande acontecemento. Cando deron as 8 da tarde, os responsables da sociedade para o alumeado non daban creto. Os 2 motores Otto de 30 cabalos non arrincaron. Consultaron os enxeñeiros e os motoristas do Orinoco, mais non atoparon causa da avería. Faltaba algo, faltaba a maxia. É que o domel nacera cunha misión, acender luces de guía, e aquel era o momento para o que estaba adestrado. Practicara anos antes coa luz submarina das lámparas Runcorf na busca de galeóns de Rande e conseguira que o dono da fábrica de chocolate, Lope de Neira, mercara un foco para alumear o paso das xentes na procesión do Cristo de 1880. Porque un domel sabe que a luz é inimiga das malas obras e que as boas obras tecen luz, que son o farol que acende a alma das aldeas, porque a dragoa era a encargada de dar vida aos faros da ría, Silleiro, Cabo Home, San Simón, a Guía, Robaliza. Todas eran cruces que cosían ambas beiras para evitar
que a noite a separase. Despois dos enseñeiros, foi o xefe de telégrafos o que nunha nube de nervios tentou esconxugar a escuridade cun ensalmo o estilo de Noite de Queimada. Brindo porque estes misteriosos rayos penetren atra conciencia e o pensamento de todas as persoas, polo ben da ciencia e con ela a humanidade. E foi nese momento cando os 16 botóns do traxe de gala do xefe de carabineiros iluminaron co reflexo da bola de lume con as. E plantaron 16 estrelas que comenzaron a brillar nas 16 esquinas da Porta do Sol. E de todos os edificios que a rodeaban surdiron arcos da vella como chorros de agua iridiscente. E todo iso pasou nun fulgor de segundo, nun hercio de alterna, no que un domel e todos os asistentes ao acendido puideron contemplar a paisaxe do tempo, presente, pasado e futuro, nun diorama topográfico. O florecer dos castrexos, os fenicios e os helenos, a burbida romana, o turonio dos suevos, e logo aldea. Aldea románica de Sárdoma, Coruso e Castrelos, aldea amiga do mar, a inimiga de Drei, a Albanel e Mariñeira, a Reconquista, aldea catalá e conserveira, o cable inglés, o colexio alemán, aldea resistente e obreira, a proletaria e os asteleiros, a fuboleira, aldea de Citroën, aldea de Laseiro, aldea de Villar, a de 11 millóns de LEDs, aldea traizoeira, a do retorno do fascismo, aldea en castelán que dá por esquecer os seus ancestros, aldea que borra o seu acento para parecerse a quen non é, porque a aldea é e pode volver a selo. Moitas grazas, Nila, de verdade que fixeches maravilloso. Estou aquí de novo porque esquecín dicir unha cousa que parecía moi importante, e que non digas grazas a miña editora, é a miña filla, está ali. Ela é máis crítica que ninguén. Faime un pulido, así que moitas grazas, Arwen. Grazas, cariño. Menos mal que cumpriches, porque quen chega a casa despois de ter feito os deberes como tiñas que ter feito. E agora imos a entregar xa o primeiro premio. Como non temos aquí a Fran Fernández da Vila, senón que está de viaxe, como xa dixemos, vai a recoller os nomes no seu nome e vai a facer entrega dese precioso bronce de Cuqui Piñeiro. Carmen Gloria Piñeiro, sí. Bueno, eu quería aproveitar para decir que é un honor para nós, eu como parte da Fundación Xoán Piñeiro, estar aquí a entregar o premio a estes relatos curtos, porque os relatos curtos teñen a capacidade de contar magníficas historias con poucas palabras. E iso que estamos a facer aquí, a entregar o premio a eses que, de forma excepcional, o conseguiron. Moitas gracias. E agora, polo Ateneo Anxo, vai facer entrega do diploma e dos cartos, que 1000 euros son 1000 euros. Non os tes que entregalos, non podes quedarte con eles. Hai que dar o que non hai que dar. Despois de nones, e para que xa non se lleva que molestar, vai ler o relato Tolli Caseiro. Bueno, eu estou aquí para poñerlle voz ao escrito que fixo Fran, moi amigo e moi querido, desde fai moito tempo. Bueno, mandoume agora por as vías telemáticas os seus agradecementos. Dona Luisa Abad, presidenta do Ateneo Atlántico, dona Elena Pousa,
representante da Fundación Xoan Piñeiro, admirada Inma López Silva, Uxía Senlle, Nila Pousa, Toñi Caseiro, Anxo Cavada, familia, amigos, boas tardes a todos e a todas. Primeiramente, gustaríame agradecer ao Ateneo Atlántico e a Fundación Xoan Piñeiro por este maravilloso recoñecemento e felicitalos polo seu enorme traballo para promover a cultura e literatura galegas na cidade de Vigo. Grazas tamén á Escola de Artes e Oficios por facilitar a súa biblioteca para o acto. Tamén ao xurado, a Inma, Lois, Pablo, Elena, Xoan, Xulio e Fernando por teren escollido o meu relato entre os moitos publicados. Non quero olvidarme dos patrocinadores deste evento, Terras Gauda, Vieirasa e Destilería Pazo de Valdomiño. A súa xenerosidade é fundamental para que actos como este poidan realizarse. Lamentablemente non podo estar aquí hoxe en persoa por motivos de traballo. Con sorte estarei neste momento sobrevoando Vigo, a piques de aterrar en Peinador. De todos os xeitos, a miña querida amiga Nones está aquí para ler estas palabras no meu nome. O importante é que está o meu relato, o derradeiro alento do boi profundamente enraizado na miña vida. Nacín e crecín en Vigo, nunha parroquia con porcos, galiñas e vacas ao redor. De neno adoitaba apañar as patacas como protagonista, algo que odiaba e que creo que influiu para que prolongase os meus estudos hasta chegar a ser enxeñeiro. O Tito do relato existiu. Éramos veciños e case familia. A súa perda foi a primeira grande perda que eu lembro. O seu trator, o Pascuali, aínda existe, cuidado por Víctor e Rubén, persoas reais que manteñen os valores e costumes da familia. Este certame fíxome volver a miña infancia, lembrar xente moi querida e a orixe rural que comparto con moitos vigueses. A vida cambiounos moito nos últimos 50 anos, pero é importante lembrar e honrar as nosas raíces. Quero agradecer de corazón a miña familia e amigos polo seu apoio constante. Especialmente a Arwen. A miña filla, que fai amar a vida. Sole, a miña muller, e ao meu irmán Berto, que compartiu comigo moitas sesións de campos de patacas e millo. Sen eles, nada disto sería posible. Grazas por estar ao meu carón en todos os momentos. Este premio é un estímulo para seguir escribindo e para compartir novas historias. Espero que cada ano sexamos máis os que, como a vos, apoien e celebren a cultura e a lingua galega. Moitas grazas a todos e a todas. Grazas a Nones por ler estas palabras no meu nome. Saúdo e, con sorte, vémonos aos viños. Creo que non pode ser. Por fin daba por aí. Non esquezas isto. Bueno, un placer estar con todos vos. E imos co relato que se titula O derradeiro alento do boi e que di así. Adoitábamos apañar as patacas nun día. Xuntábamonos varias familias do barrio, nenos e maiores. Poñíamos roupa e zapatos de vello e metíamonos no campo cun cubo de plástico e asa de metal. O Pascuali de Tito pasaba ruxindo coa cuña de peite vibratorio e nós detrás apañábamos os tubérculos de entre a terra movida como na busca de amorfos ovos de chocolate, case sempre completos, impolutos. Que tanto máis lento era o legón, e asasino. Que tantas patacas cortaba o legón que non o tractor. E como eu odiaba eses días de campo, que prefería facer os deberes ou estudar, mentres o Víctor e o Rubén desfrutaban da festa, do memorial poirento do celme da vida, e o seu avó quedaba na casa, porque tanto el como o boi foran cambiados pola ruidosa máquina amarela. Pero Tito mantivo o boi ata que morreu. O derradeiro boi de Vigo morreu naquela casa de olla, tombado na corte, co seu dono amarrado ao pescozo, como se fose posible que un home esganase un almallo co peito.
Pouco máis duraría o ancián, que acabou por marchar coa primeira das gripes. Ás veces, neses días de sol e patacas, Tito deixaba subir a Rubén o asento no que vou sentado eu agora. E Rubén manexaba co Chucky, o seu can, cos mesmos 10 anos que tiñamos os tres. E o Chucky acompañaba no asento, cabeza arriba, sen soltar un ladro. Que tanto daría por ter o meu Lucky comigo así, agora, 60 anos despois, con todo este ruido e vento na cara, mentres marchamos ao lento, Pascual e máis eu, sen o Chucky, nin o Lucky, nin Víctor, nin Rubén. Mentres baixamos Canido Hills, onde xa de mozos nos daba a tarde para explorar as ruínas da conserveira, onde despois construíron os chaleses a pé de porto, con licenza dubidosa, e onde dicían que Fraga baixaba do norte a tomar uns cafés e decidir que palabra da nosa infancia morrería primeiro. E mentre Rubén conducía, a 60 anos de aquí, eu soñaba coas viaxes do meu pai mariñeiro, con rubir a un avión empeinador e desaparecer entre as nubes durante meses. E a bufé que cumprín, como a meu pai, moi a conta de renunciar á familia que pasou a súa vida a velarnos. Levamos a distancia nos xenes. Pítanme as costas os coches eléctricos e autónomos. Percorremos Coruxo Boulevard, coas casas estilo Malibú penduradas na praia a chufarse do océano. Entramos en Samil Avenue, nerviosa polos neóns dos casinos a facer de estrelado para as parellas borrachas que rematan a noite a fochicar no areal. Que igual é polo fume de gasoil mesturado coa aguardente, ou pola ringleira que se forma cando pasamos Bouzas Village, convertida nun parque temático e folclórico como o Creek de Dubai. Pero aparecemos en Vigo mollados, baixo a chuvia de claxons, reflexados no enxame de torres do barrio financeiro de Beiramar e o Ni Bay Hotel. Que igual foi que construindo isto nos ferveu o tempo e nos fixemos grandes e deixamos de recoller as patacas. Porque eu seguín os estudos para non traballar e me interesei nas viaxes, e fixen as prácticas de mecánico de barcos e logo xefe de máquinas da Mariña Mercante. Igual foi por marchar, para fuxir das patacas. Víctor casou e tivo 3 nenos. Traballou en salvamento marítimo. Foi dos que se tiraban ao marco temporal, amarrado ao helicóptero por un cabo. Rubén quedou na casa dos pais finados, empalmando traballos de electricista, como a Tito, mantendo a corte, mantendo as leiras, mantendo o Pascual. Eu visitaba o Entre Mareas e sempre me recibía na corte, tirando unha xerra de viño do Bocoi, cortando un pouco queixo e chourizo, usando o tractor de mesa a modo de áncora, facendo que, por ese instante, o mundo deixase de xirarme nos pés. E o tractor alí aguantaba os embates do tempo e a legislación, porque no 35 tivo que porlle un motor eléctrico auxiliar e unha batería de híbrido, e no 42 prohibironlle sacalo da casa ou acender o motor de combustión. Ese mesmo que teño agora ruxindo carral arriba, empurrando pivotes, torcendo norais, afastando drons da policía mentres me soan as notificacións das multas instantáneas no reloxo de pulso. E me fan de fanfarria abafante e furiosa mentres irrompo na praza de Abel, a que antes de nenos era a Porta do Sol. Compreille o tractor a Rubén cando lle vendeu a casa a uns madrileños. Fixeron un chalé. Botaron abaixo os alpendres para acabar unha piscina. A súa foi a última urbanización. Marchou vivir a Santiago cunha sobriña nun piso de aluguer. Abrazámonos. Recibín a noticia esta mañá no reloxo e fun onde o tractor acubillado no garaxe a carón do Tesla. O piloto queimado anunciaba que a batería morrera. Chorei polos 3. Aparco na Porta do Sol xusto debaixo dos 2 piares negros que sosteñen a estatua do alcalde faraón. Deixo a Pascual acendido, érgolle o capó e arríncolle a centraliña que controla a inxección, o marcapasos. Sento no chan. Sinto a respiración atrapallarse, perder o ritmo. Escoito, coas costas apoiadas na roda, como acaba o gasoil. E esvaemos os 2, cos pistóns tusindo enfermos, de fame e de nostalgia. Grazas.
Bueno, con este regusto da boa literatura, eu creo que temos que ir a mollar a boca con un bo viño galego. Entón, temos preparado, Mari, abaixo, en que sitio? O baixar a escaleira. E vos pedimos que vayades todos rápido por ali, que non se quede ninguén aquí. Perdona un momentillo. E antes vai que xa me olvidara, Uxía, perdona. Xa tiña ganas de tomarme el albariño. Que susto. Que dos relatos fantásticos. Reconciliéime con Vigo. con ese Vigo que amamos. Eu nacín en Mos, moi pertiño, e, polo tanto, a miña cidade de referencia. Só que despois vivín moitos anos en Compostela, e cada vez que veño a Vigo non dou recoñecido ese Vigo da infancia. Entón, estes dous relatos leváronme aí tamén, e a esencia da cidade, unha cidade fermosísima. Entón, vou cantar, fixen unha música, fixena en Aveiro, sobre o de Martín Kodax, Ondas do Mar de Vigo, só que o levei un pouco ao meu terreno, casi nunca o canto, pero ese pareceume acaído. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, ondas do mar levado, se vistes meu amado, e ai Deus, se berra cedo, e ai Deus, se berra cedo. Se vistes meu amigo, por quen eu suspiro, se vistes meu amado, por quen hei gran cuidado. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, ondas do mar levado, se vistes meu amado, e ai Deus, se berra cedo, e ai Deus, se berra cedo. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, ondas do mar levado. Perdíme, por quen hei gran cuidado. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, se vistes meu amigo, por quen eu suspiro. Muchas gracias. Moitas grazas, como querían que fose un acto curtiño, pois aí rematamos. Só que lembrei tamén que do 500 aniversario de Luis de Camões, e entón pensei en facer este anaquiño de canción que me acompaña sempre e que ten tanto que ver
comigo e con Vigo, porque ao final Vigo é Portugal, ímosalo. Verdes son os campos da cor de limán, assim son os ollos do meu corazón. Campo que te estendes con verdura bela, ovellas que nela vosso pasto tendes, de hierbas vos mantendes que tras o verán, e eu das lembranzas do meu coração. Iso que comeis non son ervas, non, son grasas dos ollos do meu coração. E unha última cousa. Mañá vou a Estrada a presentación dun libro maravilloso que se chama Abril é un país, de Tereixa Constenla, que o recomendo moito. Como tócame estar na presentación non só cantando, senón comentando o libro, e se non o presentastes no Ateneo, mellor tedes unha boa oportunidade, porque é un libro fermosísimo sobre os 50 anos da Revolución dos Carabeis. Grazas. Bueno, pois agora sí, agora baixamos a tomar ese viño.